Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas. E Concello de Sanxenxo. Pois xa estamos de volta á publicidade e continuamos neste derradeiro verán paseando e nesta ocasión tamén descansando un pouquiño con estas boas vistas. Hai que ver que ben estamos aquí, non, alcalde? Home, calquer punto, non sei se estás ben, Bueno, antes de nada, iniciamos esta segunda parte lembrando, como sempre, o noso Facebook, tomen boa nota, facebook.com/programa Verán. Iniciamos esta segunda parte falando de música, concretamente do Galicia Brass Band. Unha cita que estou segura que o alcalde non se perdeu, aínda que se xa unha naquiña, porque é unha cita un pouquiño longa, e imagino que a xenda do alcalde a veces non permitirá estar todo o rato, pero como viu ese acontecemento? No, moi ben, xa é o cuarto ano que facemos na Praza dos Barcos, e a verdade é que é de agradecer de que a persona, neste caso o director da Escola de Música Sanxenxo, comenzou fai 4 anos con esta iniciativa, xa é o cuarto certamen que facemos desde aquí. É impresionante que tea de xente que estaba outro día escoitando os nenos maravillosamente tocando os instrumentos. É unha cousa que, bueno, que teño que dicir que Sanxenxo non é solamente sol e playa, que tamén temos cultura, e a cultura musical, e polo tanto esperemos que en moitísimos anos se celebre. Hai que facelo máis veces, incluso que unha vez ao ano, non? Pero moi bo acerto da Brass Band. Bueno, pois o alcalde se nos acaba de describir en que consiste este evento, pero nós quixemos estar ali, concretamente o noso compañeiro Jacobo Conde. Ola Silvana, durante esta semana a Escola Municipal de Sanxenxo de Música acolle o cuarto encontro da Galicia Brass Band, que son uns encontros musicais onde participan profesores internacionais e ata 140 alumnos que chegan de diferentes puntos da nosa comunidade. Agora vémonos ensayar aquí no Pazo Emilia Pardo Bazán, pero despois na Praza dos Barcos a partir das 10 da noite ofrecerán o gran concerto da semana. Eles son trompetistas e imos a interesarnos se xa están preparados para ese concerto. Benjamín, que tal? Moi boas. Boas tardes. Preparados ou non? Sí, por suposto. Foron unhas jornadas moi intensivas de ensayos, polo tanto, estamos totalmente predispostos para tocar. E como resulta tocar cun maestro como é Fabio Brun en un concerto deste calibre que poucos hai na nosa comunidade? Témolo que decir. Sí, non somente nesta comunidade, sino eu me atrevería a decir en todo o país, en España. É unha delicia traballar con Fabio, é un maestro grandísimo. Ti xa tocas cos maiores, Sí. Sí? Cantos anos tes, Matías? 12. 12 anos. E ti que eres da parte de percusión? Sí. Desde que aniños levas tocando ti? Desde os 5. Desde os 5 anos? Creo, sí. E sempre che gustou isto da música? Sí. Sí? Ti eres daqui de Sanxenxo, pertences a esta banda ou a outra? No, eu son de Teo. De Teo? E ves hoxe a tocar aquí a Sanxenxo, a participar con os compañeros de Sanxenxo, non é? E como surxiu esta experiencia de vir a tocar a Galicia Brass Band? Bueno, entre músicos coñecémonos e... A ver, sempre está ben tocar xuntos en distintas agrupacións, fora de bandas, está ben. E como é iso de traballar con Fabio Brun? Encantador. Sí. Así traballa calquera. Eu, polo que teñen comentado, un gran maestro e estou encantado de traballar con él. E cos que estamos agora son os dous directores das dúas bandas que van a actuar esta noite aquí en Sanxenxo. Estamos con Aníbal Sousa, que tal? Moi boas, Aníbal. Moi boas tardes. E con Fabio Brun, que tal, Fabio? Moi boas. Muy boas. ¿Preparados estamos? Sí, preparados, totalmente preparados. Sí. Los chavales, geniales. Estoy muy sorprendido con el nivel que he encontrado aquí. Ajá. La verdad que no me esperaba que fueran tan buenos, tan trabajadores y que tan rápidamente pudieran montar un concierto así de difícil y complicado. Moi bons músicos, moita calidade e sobre todo moita ilusión, moitas ganas, moita entrega, traballo para facelo ben e sobre todo disfrutar todos xuntos nunha xornada destas que nos propicia Brass Band Galicia, este ente tan fantástico e maravilloso que nos tratan, como dice aquí o noso amigo Fabio, a corpo de rei. Estamos todos xuntos nunha piña para sacar o concerto desta noite adiante que vai ser extraordinario. Bueno, pois con Aníbal Sousa e con Fabio Brun quedamos aquí. Ímonos a cambiar, a preparar para dalo todo esta noite. Benvidos a este cuarto encontro da Galicia Brass Band.
Pois así despedimos reportaxe, Silvana, deste verán dende a Plaza dos Barcos dende Sanxenxo neste concerto que agora está ofrecendo a Nova Galicia Brass Band. Están interpretando Fanfarria a 14, que é unha homenaxe que lle están facendo a un home que é valenciano, Martín Rodríguez. Con eles quedamos e co gran número de público que hoxe asiste a este concerto, o cuarto encontro da Galicia Brass Band que se celebra aquí, en Sanxenxo. Con esa música que damos, moitísimas grazas, Jacobo, por esta reportaxe. E, alcalde, se lle parecemos a continuar falando neste verán de máis citas culturais, que tiveron lugar, por exemplo, neste concello no que nos topamos, no concello de Sanxenxo, tiveron lugar moitas, estou segura, pero cal destacaría vostede? Contanos. Sí, bueno, eu destacaría tres, aunque é verdade que o que me gusta é que hai actuacións prácticamente todos os días, en calquer praza, en calquer rúa, pois que hai algo de música, de ambiente, non? Pero eu destacaría tres, que son, empezamos con Andrea Pousa, que nos trouxe aquí o Festival Keltia, despois tuvemos a Elet, e por fin, ao final de todo, tuvemos unha gran actuación entre dúas bandas de música moi importantes, a de Meaño e a de Sanxenxo, que tiveron un mogollón de persoas aí disfrutando dese magnífico concerto. Por lo tanto, esas son as tres que destacaría eu no noso concello este verán. Importante, alcalde, imagino, actividades, concertos para todos os gustos e cores, verdade? Para todos os gustos e cores, pero a banda de música parecese que a xente incluso que vende fora lle se encanta, lle gusta moito, había moitísimo ambiente, non? E bueno, hai que seguir mellorando, hai que seguir traballando, pero eu vou por moitos lugares de Europa adiante e o que se sole facer xa non son ese marco conciertos, que tamén hai que facelos, non? Pero eu creo que xa nos ven o Xacobeo 2021 aí pronto e vai haber de sobra moitos concertos grandes, non? E hai que facer pequenas cousas, non? E sobre todo coa xente daqui, cos músicos daqui nosos. Pois, alcalde, imos a continuar falando de máis música, de máis concertos e de máis festivais. Concretamente, imos a deixar Sanxenxo durante uns intres para chegarnos ata a Ribadavia, xa que os meus compañeiros de Telemiño achéganos máis información sobre o Festival Arteficial. Estou acompañada de Uxía e de Alberto, que son uns dos organizadores deste gran festival, verdade, Uxía? O Artificial, un ano máis, xa van 12 anos. Sí. Bueno, contanos que hai detrás de todo isto para ter hoxe aquí e seguir 12 anos. Pois hai moitísimo traballo o resto do ano, para, bueno, que chegue o día, que saia todo redondo como a hoxe, o tempo acompaña, pero, bueno, estamos dun lado para outro, hai un gran equipo de voluntarios que traballan como non sei. Cantos grupos temos hoxe actuando aquí? Hoxe hai 10 bandas en total, dende a unha que comezaron, agora están tocando durante todo o día, repártense en 3 escenarios, 2 fora e un dentro aquí da Igrexa de Madalena, que é unha pasada como resona todo aí dentro. Pero a verdade é que estamos nun marco incomparable, nesta rúa, nestes soportais, eu creo que a xente neso non pode ter queixa ninguna. Sí. Acompaña todo, non? Acompaña o noso tempo, acompaña o entorno, o centro histórico de Ribadavia é unha pasada e é unha maneira de aproveitalo e de darlle vida. Bueno, estamos vendo que xa pasou bastante xente por aquí, contades que pase moita máis ao longo do día, non? Sí, isto acaba de empezar, isto a reventar hoxe, ca calor que fai, aquí despois empeza a dar máis sombra, así que estarase genial, fresquiño, que veña todo o mundo. Bueno, eu teño unha pregunta clave, porque me gustou moito. A música non pode non ser. Contanos de onde ven iso e que significado lle damos. Pois o significado está claro, eu penso que a música non pode non ser, ten que existir. Nos, pois eso, o traballo, a motivación que temos é esa, e é un lema dun dos voluntarios, presidente da Asociación do Artificial, que é Rafa, que, bueno, é un crack, e o lema é seu, e adoptámoslo todos e sentímoslo como nós. Madre mía, aparte do festival, aquí a comer... A comer, bueno, sabedes, disfrutar de boa música, bo ambiente, boa familia, de día, que máis se pode pedir? É o primeiro ano que ves este festival? Yo sí. Desde onde te achegas? Desde Vigo. Madre mía. Sí, sí. Pero eres así un coñecedor asiduo de festivales? Sí, me gusta ir a los conciertos, festivales cuando cuadra, pero bueno. Bueno, que destacaría desde este festival? Pois xa son 12 anos. Sí, sí, sí. Pois todo, sabes, a música, o sitio é un marco incomparable, o poder comer, o poder beber, o poder estar escoitando música.
acompañada aquí de Irea, que está aquí neste festival, que aparte de música temos libros. E eres autora deste libro, Pastillas Rosas. Sí, é un libro de poesía que saquei esta primavera e, bueno, estou moi contenta de poder estar aquí e introducir tamén a poesía entre tanta música e tantas cousas que se fan aquí neste festival. É unha poesía intimista, sobre todo que fala de como as primeiras veces. A protagonista é unha rapaza de 20 anos, e conta eso, as súas primeiras veces, tanto no tema de amores, de desamores, no tema de cousas como ansiedade, como vai cambiando a súa percepción do mundo ao longo dun ano, que dura un ano, que son os relatos. C'est mon demi-frère et ma demi-sœur qui sont là. Moi j'ai ma mère. Marina, este festival este ano colabora coa Cruz Vermella. De que forma colabora? Coa recollida de alimentos. Hai como unha entrada solidaria que a xente que ven aquí trae unhos alimentos para despois que nos os repartamos con toda a xente que temos necesitada. O ano pasado tuvemos moi boa acollida. Houve unha recollida moi grande de alimentos. A xente colaborou moitísimo. Este ano teremos máis? Eu penso que sí. Eu penso que este ano a xente está bastante concienciada e penso que teremos bastante máis. Bueno, amigos, despedimos esta reportaxe de Verán Verán con moito calor. Hasta a próxima. Pois moitísimas grazas a nosa compañeira Laura Vázquez de Telemiño por esta reportaxe. Seguimos agora, alcalde, falando deste paseo de Silgar. Xa o fixemos un poquinho ao comezo deste programa, pero quería falar máis turísticamente falando de como marchou o verán. Estamos falando do Concello de Sanxenxo, un concello moi importante, non? Turísticamente falando. Estamos falando do norte, o segundo máis importante, non? O segundo máis importante, sí. Bueno, eu teño que dicir unha cousa, que Sanxenxo no verán, home, tuvemos un pouco menos de visitantes que o ano pasado, pero moi poquinho menos, no mes de xullo un 3% menos, pero eu teño que dicir que o importante non é iso, creo que o importante é ir hacia os fins de semana de outros meses, non? Por exemplo, os meses de xuño e de setembro, no mes que estamos, eu creo que vai a ser un mes bo. De feito, efectivamente, nós somos o segundo destino turístico por pernoctación do norte de España despois de Bilbao, que non é unha tontería, non é un tema. Bueno, entón, eso quer dicir que vamos no bo camiño, entón hai que alargar isto, non? Eu creo que meter máis xente no mes de agosto, pois non sei, eu sinceramente, non, ao mellor os hoteleiros están me escoitando, non, que ten que vir máis xente, non, eu creo que hai que facer é preparar os negocios para recibir persoas os fins de semana de outros meses, outubro, novembro, depois empezar a mellor en marzo. Hai hoteles que se abren 8 meses, 6 meses, eso está ben, pero que non se pode abrir solamente 2 meses e medio, 3 meses de verano, e hai negocios, ao mellor restaurantes, por exemplo, que están 3 meses nada máis, eu non estou moi contento con eso, non? Porque creo que non das a calidad que tes que dar nun servicio bo como requere Sanxenxo, Portonovo e toda esta zona, non? E, por tanto, eu diría que o verán que foi bo, eu pola nosa parte eu creo que foi, o mes de agosto foi espectacular de tempo e a xente disfrutou muitísimo das nosas playas, e o que hai que facer é facer as cousas mellor para que veña a xente noutras temporadas. Hai personas, me decía agora, cando viña para aquí, un señor de Asturias, un matrimonio, me decía de que estiveron encantados e que se veñen a outubro, talvez un fin de semana así un pouquiño largo, de 4 días ou así, eso é o que temos que buscar. Eso é o que temos, ese é o tipo de turismo que temos que buscar, e temos que traballar hacia aí. Pois dese traballo imos a falar, pero será a continuación, porque agora imos a falar de outras festas gastronómicas tamén, xustamente imos a chegarnos ata Ferrol, ata a festa do pan de Neda, que nos trae máis información a nosa compañeira Natalia Anguita, quedamos con ela e axiña estamos de volta para falar desa bonita palabra, desestacionalizar. Estamos en Neda, en su tradicional fiesta del pan. Este año suma ya 30 ediciones. Como novedad, recupera el concurso de empanadas y va a ser una jornada caracterizada por las actividades, la música, como pueden escuchar, y, cómo no, sus productos artesanos. Me acompañan a ver lo que nos depara la fiesta de Neda. Esta tradicional fiesta consiguió reunir a numerosas personas que decidieron acercarse para probar tanto el pan como la empanada y disfrutar de la música. Una jornada que pintaba bastante bien. Bien, pinta bien. La verdad es que tiene muy buena pinta. ¿Qué es lo que más se llevan de aquí? Hombre, la mayor parte empanada y pan. Es lo que más, y luego también algo de dulce, pero bueno, sobre todo empanada y pan.
Empanada que tenéis de todos los tipos. Bonito, bacalao, pollo con champiñones, carne, bacalao con pasas, hay mucha variedad, pulpo, hay de todo. Mi duda es, si ya a primera hora de la mañana no paráis, me da que el género se va a acabar pronto. Ojalá, eso sería maravilloso. ¿Qué más queremos? Buen tiempo, buen ambiente, muy bien, muy bien. ¿Se está acercando mucha gente a los productos de la tierra? Pues sí, la verdad es que sí, como todos los años. Ferrol, comarca y bueno, Neda, alrededores y bueno, con el día que tenemos, no como el año pasado que nos llovió. ¿Cuántos kilos de género llegáis a traer? No lo sé, muchos. Prueba de ello es que a mediodía casi todas las panaderías que asistieron a este evento ya no les quedaba casi mercancía. ¿Pero qué opinan los ciudadanos de esta fiesta? Me gusta mucho esto. ¿Y qué es lo que se ha pedido? ¿Qué es lo que no puede faltar? ¿Qué es lo que siempre compra? Siempre compro empanada, bolla, porque me gusta mucho el dulce, soy muy larteira, así estoy. Y otra pregunta que me llama muchísimo la atención, la he visto que lleva eso en la mano, ¿qué es eso? Es que es una peneira, para peneirar la harina. Y entonces cuando hago un pastelito o algo en el horno de la casa, pues hay que hacer la harina, ¿no sabes? Para echar la masa y eso. Y entonces llevo esta peneiriña pequeñita, me valió 5 euros. Claro, y encima la veo que llevaba ahí el dinero, puso también lo que compró, lo usa para todo. Para todo, mira, probé el queso, mira los palillos, todo. Mira, tengo un trozo de tarta de Santiago. Es raro porque normalmente solemos ver a la gente con pan o con empanada, pero también... Pues no yo, porque con pan ya tengo, empanada ya la tengo yo encima. Lo que falta es que le falta aquí una empanada... Ya la llevamos, ¿eh? La tenemos también. Y el pan de pasas, o sea que ya llevamos. No llevamos dulce porque yo no soy dulce. Además de los puestos en los que poder encontrar un sinfín de productos artesanos, casi 1000 personas decidieron quedarse a comer en la carpa que habilitaron en la que no faltó la fiesta. Pan e moito produto artesanal galego é o que nos puidemos atopar nesa festa do pan de Neda. Moitísimas grazas a Natalia Anguita por esta reportaxe e alcalde, deixounos e quedamos cun tema pendente antes desta reportaxe que era esa bonita palabra, desa estacionalización. Moito traballo a partir de setembro queda no Concello de Sanxenxo. Sí, o Concello é o motor que ten que tirar deso para efectivamente que nos visiten personas durante todo o ano. É moi difícil que no meses de xaneiro ou de decembro pois teñamos aquí cheo a tope o fin de semana, pero eu creo que hai que ir por aí. O Concello que ten que facer é apostar por facer eventos culturales, deportivos, musicales, o que faga falta con tal de que as persoas podan vir a estar nestas magníficas instalacións que ten o sector privado, a hostelería, que temos moi bons locales aquí, tanto para dormir, como para comer, como para tomar un café, como para tomar unha copa. E o que hai que facer é iso, potencialos, e o Concello ten que ser a locomotora que tire deso, e todos temos que seguir o ritmo, de acordo con todos. Aquí hai unha asociación que é CES, que o están facendo moi ben, e entre todos temos que loitar por eso, non? Porque ademais o que non pode ser é que no verán teñamos pleno emprego prácticamente, despois pois máis de 1500 persoas se vayan ao par a partir do mes de setembro a outubro, non? Entón temos que luchar contra eso. Esa sería, por así decirlo, o alcalde a guinda do pastel no Concello do Sanxenxo. Pero é difícil, pero bueno, hai que ter ilusión, eu creo que o podemos conseguir entre todos, de logo, porque o Concello estamos todos. E se apostamos por eso, facemos as cousas ben, eu creo que vai a mellorar moitísimo a ocupación nos meses de inverno en temporada baixa. Con esta mesa se quedamos, alcalde, como xa le vamos dicindo ao longo deste programa, o derradeiro desta tempada, toca agora volver a lembrar as mellores entrevistas realizadas con actores, actrices, humoristas, presidentes das asociacións deportistas. Preste moita atención porque de seguido lembramos todas estas entrevistas na seguinte peza. Pepo Suevos, moi boa tarde. Que tal? Como estamos? Como estamos? Benvido a este verán. Como te atopas aquí neste set Pois, tan de chulo que xeito temos, non? inmellorable. Aquí ao teu lado, sofá cómodo, boviño, que máis queremos? Boa compaña, verdade, Martín Codas? Solete. Bo tempo. Sí. Bueno, imos a coñecer un pouquiño máis a historia de Pepo Suevos. Eu quería preguntarche en primeiro termo, Pepo, cando tiveche claro que o teu era o mundo das artes escénicas, o mundo do faranduleo, como se suele dicir? Se che digo que ainda non teño claro hoxe. Non, eu sempre fui un pouquiño buscavidas, non? Entón, desde moi novo tiven claro que había que marchar da casa, que había que valerse por un mesmo. E fun dando bandazos. Eu creo que digamos que o pistoletazo de saída disto, o sinal, non? Chega no ano 2000, e a raíz de ir ver eu, como espectador, un monólogo
un auténtico profesional nesta materia como é Carlos Avilleira. Carlos, moi boa tarde. Moi boa tarde. Bueno, moitísimas grazas por estar connosco neste verán, por montarnos aquí unha mini coctelería. E contanos un poquinho, que nos vas a preparar hoxe? Que demostración en directo imos a facer? A ver. Pois o que vou intentar é facer algunhas das tendencias que se traballan hoxe na coctelería, moito sin alcohol, unha piña colada sin alcohol, e vou intentar acompañar todo eso pois dun pequeno espectáculo. Na compañía dun especialista nesta materia como é Francisco González, presidente do Clúster de Turismo de Galicia. Francisco, moi boa tarde. Moi buenas tardes. Bueno, benvido a este verán. E se falamos do turismo, quería comezar esta entrevista preguntándolle que significa Sanxenxo para o turismo en termos xerais de Galicia? Hombre, yo creo que Sanxenxo es sin duda ninguna la marca turística vacacional por referencia. Creo que Sanxenxo tiene un nombre y un apellido propio en Galicia y a nivel nacional. Prueba de ello es que basta que salgamos un poco de estas fronteras de nuestra Galicia y vayas donde vayas, Madrid, Barcelona, Sevilla, en cuanto dices que eres de Sanxenxo, la gente tiene la referencia de que somos un destino de sol, de playa, de vacaciones, de descanso. Tenemos una marca buena, muy buena y muy bien referenciada a nivel nacional. O seu nome é Carmen Avendaño e creo que non precisa máis presentacións. Carmen, moi boa tarde. Hola, que tal? Boa tarde. Bueno, moitísimas grazas por facer un oco na súa xenda, por estar connosco neste verán. En primeiro termo, quería preguntarlle como se leva iso de ser unha madre coraje, non? Bueno, a verdade é que é un título que non creas que me agrada moito. Eso ven un pouco así por aqueles primeiros tempos, non? Que escenificábamos as escenas públicamente, pero, bueno, como eu, hai miles de nais que teñen o mesmo problema. O que pasa que a mí me tocou ser portavoz e, bueno, mi figura está máis en eso, en la madre valiente, pero detrás de mí hai muchísimas madres valientes que pelean día a día. Ricardo, xornalista e autora de Invisibles, que este sí que vai a ser o tema protagonista. Moi boas tardes. Hola, boa tarde. Bueno, moitísimas grazas por estar connosco. Antes de entrar de cheo en materia sobre este asunto, como vive unha xornalista o verán? Como estás vivindo? Bueno, sabes que no xornalismo non hai moito verán, non? Normalmente. Cando eres xornalista en activo, estás de festa en festa, da festa do Albariño, a festa dos vikingos, a festa da auga, estás sempre de festa en festa, e agora que non estou xornalista en activo, que estou máis co tema da memoria das mulleres en Pontevedra, pois tamén liada en outras cosas de memoria, pois agora de violencia machista e liada. Non hai moito verán, pero, bueno, algunhas escapadiñas sempre para disfrutar das Rías Baixas sempre a topo, non? Estamos en moi boa compañía de María Otero, responsable de no turismo destas adegas Martín Codas. María, moi boa tarde. Moi boa tarde. Bueno, benvida a este verán. En primeiro termo, falar de Martín Codas en verán é sinónimo de falar dos xoves de Codas que un ano máis chegan pisando forte, non, María? Pois sí, efectivamente, este ano estamos xa celebrando a 7ª edición, que dicen moi rápido, pero 7 anos son moitos anos, e para nós é incrível a gran expectativa, a boa acollida que teñen todos os anos o ciclo de concertos. As entradas esgótanse en cuestión de minutos, de horas, no segundo día xa non hai, e para nós é un gran orgullo, porque realmente é unha iniciativa moi chula, porque son tardes de viño e música, e para Martín Codas, que mellor que eso, o nome dun trovador galego. Xa estamos na compañía de Rocío Garrido, cociñeira. Rocío, hola. Moi boa tarde. Moi boa tarde. Bueno, benvida a este verán. Estamos en boa compañía de Rocío e moi boa compañía destes condimentos que tanto pegan con esta época do ano, non? Pois sí, tuxemos uns condimentos, produto de tempada, fresquiño para unha ensalada que apetece nestes días. Bueno, é o produto estrella, por así decirlo, do verán, non? Unha Sí. ensalada, de que vai a ser esta ensalada? Cales son os ingredientes? Contanos un poquinho que temos sobre a mesa. Pois vamos a facer moi sinxelo, vamos usar aí aguacate, vamos usar mango, vamos usar uns tomates cherries, uns mexillóns de ría, por suposto, e unhas follas verdes, neste caso uns canónigos. Bueno, como se vai a preparar esta ensalada? É dicir, é unha ensalada que poderíamos realizar cada quen na súa casa sen problema algún, verdade? Sin problema algún, xa vedes que isto, nada, o que máis traballo dá é picar os ingredientes, que despois do resto, nada máis. Belén Constenla, actriz. Belén, moi boa tarde. Moi boa tarde. Bueno, benvida a este verán e contanos en primeiro termo como vives ti este verán. Eu creo que moi apegada ás Rías Baixas, non? Sí, moi apegada ás Rías Baixas porque eu teño familia no Grove. Claro, aquí la viña. Aquí a 15 kilómetros. Entón, é a casa dos avós tamén, e dende fai 70 e pico anos que temos relación co Grove e coas Rías Baixas. Bueno, pois imos a coñecer un poquinho máis sobre a túa historia, sobre cando comezaches a ser actriz. En primeiro termo, cando che entrou no corpo ese gusanillo de decir, como decía Concha Velasco, mamá, quero ser artista, non? Sí,
Pois foi así por partes, porque mesmo aquí no Grove, no garaxe da casa, facíamos obras de teatro. Eu con 6, 7, 8 anos facíamos obras de teatro, O das bonecas nada, verdad, Belén? No, Nada. pouco. Cobrábamos 5 pesetas a todos os veciños, e aí fomos facendo. Despois a miña avoa fixera obras de teatro tamén nos anos 40. Manche de familia, entón, Ben ¿no? algo de familia, sí. Imos a falar de café, así que os amantes desta materia que presten moita atención, porque temos connosco un especialista como é Gonzalo Rodríguez, barista. Gonzalo, moi boa tarde. ¿Qué tal? Hola, buenas tardes. Bueno, moitísimas grazas por estar connosco. Falamos do café, contanos un poquinho, antes de nada de entrar en materia, de que nos contes canto tempo le vas dedicando a todo isto. Vale. ¿Qué nos vas a preparar, A ver. Pues lo que estoy haciendo ahora es elaborar una mezcla de dos cafés diferentes, un Colombia de la región de Huila y un Sí. Costa Rica de la región de Tarrazú. Lo que voy a hacer es elaborarlo en 3 métodos diferentes para que podamos ver la diferencia entre una cafetera y otra con el mismo café. Don Juan Gil, o presidente da Denominación de Orixe Rías Baixas. Don Juan Gil, moi boa tarde. Hola, moi buenas tardes. Bueno, estamos inmersos xa nestas festas do Albariño. De algún xeito, a Denominación de Orixe Rías Baixas está de celebración tamén nestes días, non? Yo creo que está de celebración todo el sector vitivinícola de las Rías Baixas, porque esto es una fiesta popular, pero es una fiesta de los viticultores, es una fiesta de las bodegas de Rías Baixas y es una fiesta de exaltación de nuestro producto estrella, que es el vino de la Denominación de Origen Rías Baixas y el albariño de la Denominación de Origen Rías Baixas. O Sistema Público de Pensións. Para isto xa estamos na compañía de Victoria Portas, ela é voceira da Coordinadora Estatal pola defensa do Sistema Público de Pensións. Victoria, moi boa tarde. Moi boa tarde. Bueno, moitísimas grazas por estar connosco. En primeiro tengo para entrar un poquinho en materia. Victoria, contanos un poquinho. Cal é a situación na actualidade despois de tanta manifestación, tanta reivindicación de sair á rúa? En que situación nos atopamos actualmente en relación a esas pensións? A ver, a situación sí que mellorou, é dicir, gracias a que saímos á rúa e que hubo reivindicacións, se conseguiu agora nos orzamentos do 2018 unha subida dun 3 e para as pensións mínimas, dun 1,6 para as medias hasta 700 euros e un 1% para o resto, e, bueno, se conseguiu unha pequeniña subida para a viudedade, pero para nós insuficiente todas elas. E imos a falar de deporte cun experto nesta materia como é o noso primeiro convidado deste verán-verán. Xa estamos na compañía de Luis Rodríguez Vicente do Club de Piragüismo Sanxenxo. Luis, moi boa tarde. Hola, ¿qué tal? Buenas tardes. Bueno, moitísimas grazas por estar connosco. Bueno, este mirador, esta zona terá relativa bastante coñecida, ¿no? Sí. Por aquí paso yo mucho entrenando con mi piragua, sobre todo en verano, porque en invierno no estoy en Portonou, en Sanxenxo, pero sí en verano siempre aprovecho un poquito para salir por aquí a dar un paseo. Bueno, contanos un poquinho, Luis, como está sendo o teu verán neste mes de agosto? Temos tempo xa para descansar por fin? Bueno, está un poquito ajetreado. Ahora, pasado el 15 de agosto, que tuvimos la última competición, ahora sí que ya empiezan mis vacaciones, entre comillas, de desconectar un poquito de la piragua y del mundo del deporte, pero bueno, ahora estoy siempre un poquito volcado en el club de piragüismo, echando una mano con los pequeñitos, ayudándoles como monitor, a que aprendan y a que salgan del club, pues eso, grandes promesas como están saliendo estos últimos años. Fina Casal de Rei, escritora, académica tamén da Real Academia Galega. Fina, moi boa tarde. Hola, boa tarde. Bueno, moitísimas grazas por estar connosco, e xa que estamos neste programa, contanos un poquinho como está indo o teu verán-verán. Pois relaxado, ben, está indo ben, é o momento de dedicarlle tempo aos amigos e que os amigos mo dediquen a min. Dedicarlle tempo aos amigos e pregunto, tempo para escribir, para ler, tamén temos, buscamos, ou é un tempo para relaxarse, non sei? Buscamos, porque a lectura tamén pode ser relaxante. Sí. Bueno, imos a coñecer un poquinho máis a historia de Fina Casal de Rei. Eu quería preguntarlle cando comezou ese idilio amoroso co mundo da literatura, dende cando, Fina? Eu creo que ese mundo amoroso nace con nós, pero con todo o mundo. Uns teñen a posibilidade de desenvolvelo dunha maneira e outros, pois, ao mellor non tanto. Refírome ao de escribir, pero o gozo pola palabra con música, aínda que sexa sin instrumentos musicais, eu creo que dende bebés. Cando un neno pequeniño chora e lle cantamos unha nana, xa o
facemos que se lle calme tanto o medo como a dor, como que sexa. Eu creo que nace con todos nós. Xacobo Pérez é seguro que xa popularmente coñecido por todos vostedes. Xacobo, moi boas tardes. Hola, boas tardes. Bueno, moitísimas gracias por estar connosco. Como vai o teu Nesta verán? tarde veraniega. Veraniega, daste conta que tarde tan bonita temos? É a grandeza do verán que hai en Galicia. Desas 40 grados, 42 grados, Da pasada semana, non? Decir, hai que poñer a Rebequita. A verdade é que sí, porque é un verano moi levadeiro, hombre, moi levadeiro. Que hai cousas boísimas para facer tamén cando chove así un pouquiño, xa rapidamente apetece un chocolate con churros, ou ver un pouco a televisión, deitarse no sofá. Pois mira, a verdade é que así a primeira parte do mes de agosto gústame desconectar un pouco, despois xa, agora a estas alturas xa empezamos a pensar na próxima tempada e hai algúns proxectos diversos, non? Tanto de televisión como de outras cousas ao marxe da televisión, pero sí de comunicación, que bueno, espero que dentro de pouco podan xa materializarse. Falamos de arte, falamos de pintura, facémolo con Abel Barandela, pintor. Abel, moi boa tarde. Hola, boas, que tal? Bueno, moitísimas grazas por estar connosco. A vos, estamos por favor. hoxe neste set moi ben rodeados, non? Sí, gustanche? Gústame moito, pero conta un poquinho. Temos aquí unha, por así decirlo, unha serie de retratos da serie Fariña. De onde xorde esta idea? De onde nace? Bueno, esta idea xorde porque conocín a un chaval que traballaba na productora, que desde aquí podo saludar a Chus. Pois, efectivamente, mandamos un saúdo un bico. Está traballando na productora de Bambú, e ele é aficionado tamén ao tema este da arte. Ele realmente pinta con bolígrafo. Coñecino, empezamos a falar do tema este e xurdinos esta idea. E de feito estamos traballando, de feito estos son proxectos, por dicirlo de alguma maneira. Espero que nos 2019, se todo vai ben, entre os dous fagamos unha exposición que, bueno, xa daremos a conocer lugar, horas e demais, e máis detalles. Falabas da pintura deste compañeiro de Chus, pero vamos a falar da túa pintura. Abel, como foi evolucionando? Eu teño entendido que dende pequeno tiñas claro que a pintura era o teu, non? Bueno, digamos que apuntaba maneiras, non, por dicirlo así. Xa no instituto, no colegio, bueno, pues xa tiña certas inclinacións, incluso tuve algún premio infantil con concursos de pintura. E para isto xa estamos na compañía de Quique Rodríguez, adestrador do Viaxe Interrías Fútbol Femenino, e Paula Aguín, xogadora deste club. Moi boas tardes os dous. Boas tardes. Bueno, un poquinho para entrar en materia, contame un pouco. Querías dicir algo? Sí, corresiste, son o presidente, non o adestrador. Ah, eres o presidente? Sí. Eu tiña adestrador, non sei por qué, porque falei contigo que dime con adestrador. No, presidente. Eres o presidente do club, o adestrador quen é? Luis Triviño non está aquí ahora mismo. Perfecto, bueno, pues quedamos con ese cargo, adestrador deste club de fútbol femenino. Contade un poquinho, cantos anos de historia ten este club, cando nace? Pois este club naceu fai 4 temporadas, 4 anos. Sí. Bueno, foi un proxecto bastante ambicioso, querendo apostar polo fútbol femenino de aquí da zona do Concello de Sanxenxo. Empezamos daquela con 14-15 rapazas, ahora mismo temos sobre 22 rapazas no equipo senior, que está competindo en Primeira Galega, que compite a nivel de Galicia, toda Galicia, e despois este ano vamos a ter un equipo nunha liga nova que sacou a Real Federación Galega Española, que é a Liga Promesas, que é para rapazas entre 8 e 11 anos. Vamos a intentar ter un equipo aí sobre 12 nenas. Falamos agora de algo moi importante como é a accesibilidade. E facémolo cun mozo, un home que coñece moito nesta materia. Ele é Paulo Fontán, membro da Xunta Directiva de Cogami e presidente de Amizade. Paulo, moi boa tarde. Hola, boa tarde. Bueno, moitísimas grazas por estar connosco neste verán. Falamos da accesibilidade, a primeira pregunta. É Galicia unha comunidade accesible? Sí, non? E por que, Paulo? A ver, non, porque en ningún sitio hoxe en día podemos considerarlo como accesible. Realmente hai zonas en Galicia que podemos considerar que son mellores ou que están mellor situadas desde o punto de vista da accesibilidade que outras en outras partes do Estado, porque hai moita diferencia dunha cidade a outra, pero realmente ainda queda moito por facer tanto en Galicia como no resto do Estado. Un placer darlle as boas tardes a Ketty Fresneda, segunda clasificada de Masterchef 6. Ketty, moi boas tardes. Buenas tardes. Bueno, eso especialista es un pouco exagerado. Especialista e en mayúsculas, podémoslo decir. Bueno, Ketty, contanos un poquinho como te atopas cos pés xa na terra, xa en Pontevedra, baixou a adrenalina, como está o corpo na actualidade? Bueno, ¿no? La verdad que ahora estoy un poco como viviendo ya la realidad, ¿no? Porque Masterchef se vive como una burbuja. Estás allí aprendiendo a unas velocidades supersónicas lo que es la cocina, la alta cocina. Pero bueno, ya estoy como bajando un poco esa adrenalina, ¿no? que se te queda en el cuerpo cuando terminas de disfrutar de ese concurso. Pero bueno, con 1000 planes y súper contenta de estar ya en casa.
Pois con ese resumo de algunhas das entrevistas máis destacadas deste verán que damos, eu quería preguntarlle ao noso convidado, o alcalde de Sanxenxo, se vostedes se puides entrevistar con alguén, con quen sería, alcalde? A quen destacaríamos? Facer unha entrevista? Sí, facerlle vostede unha entrevista a alguén. Bueno, máis que facer unha entrevista, que me gustaría ter unha charla que pode ser basada nunha entrevista con un personaje, creo que importantísimo, creo que do final do último século, do principio deste, que é con Rafa Nadal, non? Rafa Nadal é unha persona, é un rapaz, é un deportista que o ten todo, o sea, o espírito de sacrificio, de lucha, de constancia, de traballo, de esforzo e despois de perfección, porque é un home que busca a perfección e así chegou onde chegou, non? Por lo tanto, máis que entrevista, ter unha conversa con un personaje deste, pois sería maravilloso. Maravilloso para vostede, maravilloso tamén para este verán, a ver se en futuras edicións poderíamos conseguir. A ver, hai que invitalo aquí. Bueno, pois de momento, alcalde, aquí tamén que estamos, neste paseo de Silgar, imos a tomar uns minutiños de descanso. Quedamos con o noso artista da semana, con Manuel de Felisa, e así ya estamos de volta con máis contidos neste derradeiro verán. Pequenas cousas, as grandes cousas da vida, as que nos fan sorrir, as que te fan ser feliz, as que fan no ser rico ou millonario, as que fan que eu sexas ti que a diario te maravillas pouco te abrir do día y agradeces el sol quente en la arriba. Son las pequeñas, grandes cosas, as que fan te sintas o rei do mundo, à beira do mar, no alto dun faro, no cumio das pirâmides do Cairo, ou a sombra dun sol polideiro, comendo laranjas do limoeiro, e dende ali debuxar o teu cosmos, o que está cerca te faz esqueces cada día, cada instante, constante tema. O que compré, onde furtes teu esforzo, ese teu universo de agarimo. De versos de vida, de amizade, de poesía, e tal como diría o irmán Daniel, faise así a lúa universal, que por igual se pode albiscar dende alto da torre de Guimarães, que dende a punta no xado ceder, son aquelas pequenas cousas, as grandes cousas da vida, as que nos fan sorrir, as que te fan ser feliz. Son aquelas pequenas cousas, as grandes cousas da vida, as que nos fan sorrir, que te fan